O presidente da Deputación de Lugo participou na visita a Ribeira Sacra que organizou o Grupo Compostela de Universidades para apoiar a súa candidatura a Patrimonio da Humanidade. A Deputación de Lugo foi das pioneiras en impulsar todo o recoñecemento da Ribeira Sacra, xunto con a Deputación de Ourense e co resto de entidades daqui da zona, como o Consello Regulador e outras entidades e concellos que tamén apostaron por este recoñecemento, hasta que finalmente no ano 16 a Lei de Cultura, Patrimonio Cultural de Galicia recoñeceu oficialmente o Camiño de Inverno. Representantes de 25 universidades europeas e americanas achegáronse á Chantada para facer un percorrido dende a Ponte de Belesar ata a Ermida, previo á asignatura dun acordo. É un tema importante que as universidades se impliquen con este apoio decidido e que, desde logo, vai a vir ben de cara á promoción tanto en España como no estranxeiro, porque aquí hai rectores de fora de España, a promoción do noso Camiño de Inverno, da nosa Ribeira Sacra, e, desde logo, para o turismo de Lugo tamén vai ser un impulso importante. O compromiso das universidades quedou reflectido na declaración solemne Ribeira Sacra no Camiño de Santiago, que firmaron o Conselleiro de Cultura e os reitores das universidades. Por un lado, manifestar o compromiso das universidades co desenvolvemento sostible, que é unha das, penso, das cousas que vamos a estar chamadas nos prindeiros 10 anos, pero parecíanos que era fantástico vir facelo aquí, pois a Ribeira Sacra, e sumando, ademais da declaración das universidades, pois o apoio das administracións locais, o apoio dos concellos, o apoio da Deputación Provincial de Lugo e tamén do Goberno da Comunidade Autónoma. O documento refrenda a indisoluble unión de patrimonio e natureza da Ribeira Sacra, que configura unha paisaxe cultural viva.